Ben, despois deste paquete de turismo de esta creación da marca, que como vos decía, estamos aquí para ver que candidaturas conformamos, unha idea posible sería unha candidatura potente ao redor da creación desa marca de marca do Río Miño, no ámbito turístico, e relacionada, ben ou non, porque está por debatir si, con, si construiremos unha gran candidatura ou construiremos tres candidaturas ou cuatro candidaturas, eso teremos que ir vendo, pero relacionado tamén con isto, co destino Río Miño, eh, temos eh, eh, eu Cristina te pediría que viñese tamén para aquí sí, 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 ah, ah, porque tamén está outra persoa ah, perdoa, perdoa te... pensé que erais dos e xa decía que, que me podías aportar algo vale, vale Venga, ahora pasamos á segunda cousa que sería un dos recursos da, do destino turístico que é o que nos chamamos e eh, isto é moi importante eh, Anel Verde, é decir, chamábolle Anel Verde para estas xornadas, eh, eh, pues bueno, pois pues porque tiñamos que poñerlle un, un un nome, non? Pero realmente se trata de que todos os concellos, en maior ou menor de medida, tedes ao redor do río Miño un itinerario peatonal ou ciclable para disfrutar o río Miño. Entonces, ese itinerario, ese itinerario peatonal ou ciclable para disfrutar o río Miño e, por tanto, disfrutar dese de destino, nalgúns está máis consolidado, nalgúns se chama Ecovía, noutros se chama Senda do Miño, noutros Sendeiro dos Pescadores, outros se chama, outro non está feito. Entonces, nos pensamos que tería moita máis potencia tecer e coser todos e cada unha dos que tedes nos concellos para poñerlle un nome a ese itinerario hipotético e futuro que serían casi 200 kilómetros de disfrute dun itinerario peonil e ciclable ao redor do río. Non? Nese sentido temos aquí a Arturo que nos vai a falar dun traballo que se encargou, que é unha enquisa a moitos dos visitantes e usuarios desas partes de de camiños, de trillos, de de, de sendas de camiños que hai ao redor do río Miño. Entón Arturo, eh, cando queiras, pois. Alcaldesas, alcaldes, presidentes de cámara, bueno, Eh, a verdade é que mo puxo hora moi difícil chao, non? de, despois desta presentación eh, xenérica sobre o turismo, sobre grandes conceptos eu sinto, pero teño que baixar o dato eu vou a baixar máis a tablas vamos a pasar do, do xeral do, do macro a un pouco algo máis específico un elemento que dende a deputación, dende a ECT se cree que pode ser un elemento central que unifique, que dé coherencia e que sexa unha das bases como tamén xa dixo xa do, da marca, do río, non? E ese elemento diferencial é un dos recursos que temos a man que nos une a todos e que une os dous eh, GDRs e os traballos que face dos os dous, pois este é río Miño. E non só pode chegar incluso esta, esta el verde a vincular aos que están máis pegados ao Miño, sino que tamén pode chegar a ver vías a través dos afluentes do Miño que percorren hacia de norte a sur o resto dos, dos concellos e eh, articulan todo o todo o proxeto. ¿eh? Entón, neste marco, cando me empezan a falar do, deste anel verde, eh, eh, neste teño que dicir que eu casi son hoxe un pouco un fantasma do pasado, non? porque este é un proxeto que nace esta idea da enquisa no, a finais do XIX, que se planifica para a primavera do XX, pero todos sabemos o que pasou e eh, non o podemos levar a cabo ata eh, outono do 2020. ¿no? Neste sentido, eh, bueno, nos, nos marcamos uns, uns objetivos que era eh, xa no 2019, que identificar, identificar o perfil dos visitantes, é dicir, quen é a xente que usa ese camiño, de onde ven, como son, e tamén medir o seu nivel de satisfacción, como valoran, que é o que nos demandan. É dicir, é un pouco que decía, chao, temos unha idea de vender un proxecto, de vender un, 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 eh, un recurso, pero, oi, si se o vendes, que ese recurso sexa adecuado, este en boas condicións para que sí reporte logo beneficio para todos os concellos. Entón, o primero que temos que facer é ver como nos valoran, ver que o que podemos, eh, como podemos actuar sobre el. Entón, recoller o punto de vista dos eh, actuais usuarios. ¿no? E a partir de aí, pois, adecuar as súas demandas, a, a nosa oferta, as súas demandas expectativas. Estas serían un pouco os objetivos. Eu teño moitos datos aquí, tendes eh, nas carpetas que vos acompañan, tendes un resumen de unhas trece eh, páxinas, donde se resume un informe de máis de, de 130. Entón, eu vou dar datos, xa sei que, como eh, di hai que tratar de vender catro ideas, vou a tratar de colocaros esas catro ideas en que haxa máis elementos por aquí. O no? primeiro, decir que se fixeron un total de 1056 enquisas, en setembro, nos dous últimos fines de semana, de setembro eh, de 2020, e si fixo eh, ponendo doce inquisadores en diversos eh, puntos dos sendeiros. E sin ter unha mostra previa, entón, se iba inquisando a toda a xente que pasaba por ali e quería parar, co cal esto nos, eh, nos vai a, a dar o perfil da xente que realmente eh, pasa por ali. Vamos a saber que non son os dosos usuarios. Ollo, tamén entendido que foi nun contexto moi especifico, outono de 2020, co cal está mm, condicionado pola, pola pandemia. É dicir, vamos a ver que, por exemplo, hai moi, moi pouco eh, visitante estranxeiro nese momento. Non? Si se realizara un ano antes ou na próxima eh, primavera ou no próximo outono, seguramente cambiaría. Pero si nos sirve para ver como son os que eh, nese momento o, eh, o visitan e como valoran, que demandan del, como ven, e a como coñeceron e demais. Eh, un primer dato moi interesante é que se fixeron, como puxemos en, o mesmo número de inquisadores dun e outro lado, eh, se fixeron un número moi similar de inquisas tanto en Portugal como eh, en Galicia. O 53,5% foron inquisados en Portugal. Sin embargo, tres de cada 4 inquisados residen en España. É es dicir, os residentes en España predominan tanto entre os enquisados da marxena galega, 97%, Como entre os enquisados da marxa portuguesa, 54%. Que quere dicir esto? Que un recurso, é unha... son un sendeiros que están moito máis utilizados polos galegos. Os galegos, de feito, vamos tamén ao lado portugués, vamos a Vila Nova de Cerveira, vamos a Monçao, vamos a Valença, pero, sin embargo, do lado portugués non cruzan... Ao lado, ao lado galego para aproveitar eses sendeiros. Tamén é certo que eles levan máis anos traballando nas ecovías, pero son distintos tipos de sendeiros e con distintos encantos. Non? Pero, digamos, que si hai esta costumbre de ir a visitar o Miño, os arredores do Miño, eh, dos eh, galegos a a Portugal, pero non a inversa. Entón, aquí temos un, un primer elemento a ter en conta que xa nos eh, di tamén, eh, eh, nos vai anticipando algo sobre a comunicación do que tenemos que facer. Porque este era outro dos, dos elementos que pretendíamos medir. De onde ven a xente eh, que, que nos visita, e entón, tamén, a donde temos que comunicar ven para que venían máis para potenciar consolidados os que xa nos veñen ou buscar outros mercados que están próximos e que non están acudindo. Ben, eh, esta é unha diapositiva un pouco complexa, pero eh, vale a pena pararse un segundo nela. Nos recollemos a toda a xente que enquisamos e preguntamos donde resides, en que concellos resides. E a partir dai vimos que temos un 49% dos usuarios residían en concellos da Ribeira do Miño. Que son concellos da Ribeira do Miño? Todos aqueles por los que pasa na, na provincia de Pontevedra, por donde si sí pasa o Miño. É, dicir, é xente de proximidade. Tamén nos interesou esta... Eh, podíamos telos descartados, pero non nos interesou por dúas eh, motivos. Recollemos a súa opinión porque estes sendeiros, eh, tal como se plantexa dende a deputación, non é algo exclusivo para turistas. Non? É algo para disfrute de toda a vosa población. Supoño que vos, como alcaldes, tamén queredes eh, que a vosa población faga uso destes, consello, destes sendeiros, os disfrute, e incluso dende un punto de vista turístico, recollo o que dixo o Chao tamén. É dicir, para que seamos eh, se xamos capaz de vender o noso produto e de valorálo, o primeiro é que os nosos veciños o valoren, que se xan os auténticos, os mellores embaixadores dos nosos sendeiros, que os disfruten e a xente que veña lle falen del. Non? Entón, nesta perspectiva é doblemente interesante contar con eles. Ben, máis alá destes eh, concellos, logo temos aqueles que están eh, que son municipios próximos a Ribeira. Que entendemos por eles? No lado galego, dende Vigo para o sur, na provincia de Pontevedra de Vigo para Sur, en no lado portugués, os concellos da ECT que non, por los que non pasa o miño. Ben, que vemos aquí? Primeiro, un gran contraste, e daí está tamén esa diferencia entre galegos e portugueses. Nos restos de concellos galegos, dos concellos próximos, temos un 30,8% do total que nos visita. Nos, nos concellos próximos, pero de Portugal, só un 0,8%. Nos restos de concellos que, que están na segunda línea, do Miño non nos visitan, non veñen ao Miño. Temos xa aí un problema. Xa temos aí un problema de comunicación. Ou teñen outra forza, ou nos non somos capaces de colocar esa oferta. Xa non é que non veñan ao lado galego, é que tampouco van ao lado portugués. E logo temos outro elemento que compre destacar. E dentro destes, Vigo aporta o 18% do total. Aporta o 18,4% do total dos visitantes. Sin embargo, o conxunto da zona norte de Portugal, o resto, incluído o Porto, son un 4,3. É dicir, temos aí outra mm, potencial eh, demanda de visitantes que non estamos aproveitando, que non estamos comunicando e que non estamos chegando a eles. No? E hai eh, proxectos, na, na, seguinte, na seguinte parte da noutra intervención eh, inter, eh, que temos, pois recollemos proxectos eh, moi interesantes para potenciar a imaxen do... Eh, do Miño e dala a coñecer tamén especificamente dentro de Portugal, non? Como creo recordar un eh, un proxecto de, de Melgaso eh, refendindo a donde Portugal comenza, que que é para traer eh, justamente xente a, ao norte e posicionar o Miño en Portugal, por exemplo. Non? Cis, bueno, isto é xa un dato moi interesante de eh, donde estamos e don, a donde deberíamos chegar. Non? Como podemos captar? Creo que o, eh, Vigo eh, sí estamos chegando, podemos ampliar e o porto non estamos chegando e deberíamos de chegar, porque estamos a unha hora deles. ¿no? Ben, este outro dos elementos, que tamén igual está algo condicionando pola pandemia, teríamos lo que ver, que, que eh, o 41% dos enquisados é excursionista na zona. É dicir, ven un día e vaise. Temos un 49% que nos reside aquí e outro 41% que ven, pasa o día e se vai. Cando todos os territorios o que buscan, o que procuran, e a visita de máis de un día, é dicir, os turistas, que a xente pernote. Non? Se excluímos os que residen aquí, teríamos un 81,3% de visitantes, de visitas de un día, e tan son 18,7% de eh, turistas. Entón, este é outro dos elementos que temos que traballar. En este sentido, o que se falaba dunha marca eh, en común, dun traballo en conxunto, nos vai a permitir ampliar a nosa oferta, ofrecer algo máis atractivo e incitar a que poidan quedarse e voten eh, máis días no territorio. Unha das preguntas que eu tendes no me, que utendes, resumo, pero que non metí na, na entrevista, era eh, tamén se si utilizaba algún outro máis, algún outro tramo eh, máis que aquel no que foi enquisado. Eh, a maioría dos eh, visitantes só iban a un tramo. Se si superan desa conexión, desa eh, idea de máis tramos de poder eh, ampliar a súa visita, seguramente se atreverían eh, complementando a oferta a botar máis tempo a pasar unha noite, e, por tanto, xerar máis máis eh, dinamización económica. Ben, elementos eh, da eh, do perfil, a idade, a idade media de 49 anos, destacando a xente de 30 a 49, por exemplo, xente tamén con, con que acostumbra ter nenos, familia, iso o veremos tamén é eh, unha das dos motivos da visita eh entre 30 ou 64 anos temos o 75% da xente que nos visita e só un 8,6% de menos de 30. Bueno, estos son dos usuarios totais. Vale, a compañía era outro dos elementos que, que acabo de citar. Vemos que temos, así como os río, é moi diverso en todo este percorrido e os distintos sendeiros, tamén eh, a xente que nos visita os grupos son diversos. Non? O, o máis frecuente é a visita en parella, un 28,1, pero tamén é habitual visitar los encendeiros, o 22,9, ou en, en familia. Eh, ben, isto varía, varía en función do día, da hora do día, por exemplo, polas mañanes hai máis xente en solitario, máis xente de proximidade, polas tardes hai máis xente en familia, varía en función tamén do, da distancia, pois a visita en parella é máis habitual canto máis lonxe son os enquisados, mentre que a visita en solitario é máis habitual canto máis preto viven, canto é máis habitual entre os homens que os mulleres, ou é máis habitual canta máis idade teñen, porque tamén é o público de máis próximo. Sin embargo, a visita con familia é moito máis habitual entre os que residen en municipios próximos, pero non pegados, eses que nos venen a ver un día, eses que están de Vigo para aquí, o resto da etc. E tamén é a resposta máis habitual entre os que teñen de 30 a 49 anos, é dicir, entre a xente que ten eh, nenos. Non? E a visita con amigos máis habitual entre, entre os nenos. Este é eh, cada, cada tipo, cada grupo, vai a demandar unhas cousas, unha oferta ou outra. E temos que tener en conta quen nos visita, como nos visita, para ver que servicios tamén lle podemos eh, ofrecer. Ben, unha das cuestións que tamén preguntamos eran os motivos da visita, sin abertos, é dicir, por que nos ves a ver? Non? E o patrimonio natural e o senderismo ou a realización de outras prácticas deportivas son os principais motivos para visitar os sendeiros do Miño. Se si, si nos quedamos só cos que non residen na zona, o patrimonio natural é o 24,2, e o de facer sendeirismo, de eh, pasear, é o de prácticas deportivas nos sendeiros, é un 19,7, que se si lle engadimos o dos que din que venen a pasear, superaría, que un 6 algo, superaría o 26%. Ainda non está todo traballado que se podería traballar, que Cristina nos falará tamén de, do, do que queda por facer nestes sendeiros, ainda non, se, non se potenciaron Eh, a nivel comunicativo, non son un elemento central da, do marketing turístico na zona e demais, pero sí xa son un atractivo turístico. De feito, cando lle preguntamos especificamente se si, eh, o senderismo ou o paseo foi unha das razóns principais para visitar a zona, entre a xente que non reside aquí, o 56% nos di que sí. É dicir, eh, eh, intúese que ainda hai un amplo potencial de mellora, pero os sendeiros do Miño constituen xa, a día de hoxe, xa en outono de 2020 un claro recurso de atracción a visitantes a zona un recurso que pode e debe ser potenciado e que forma parte do Ixe central no que está traballando do, eh, a Diputación e a ECT no? unha vez que sabemos quen é o que nos visite e por que nos visita temos que ver como nos valoran e aquí metemos unha serie de, de elementos para, para valorar os sendeiros o primeiro é o da sinalización e información dos sendeiros Vemos que predominan as, as valoracións positivas, as que están en, en verde, pero coñétanse tamén elevadas porcentaxes de respostas negativas, especialmente na información sobre os recursos naturais e sobre os recursos patrimoniales e subculturais que están ao borde dos sendeiros. Estas valoracións, ademais, presentan moitas variacións en función do tramo no que se realizou en enquisa. Pois non é o mismo eh, como hasta o momento que en traballaba sobre cada un dos sendeiros e cada un dos concellos, non é o mismo a, a situación na que, na que están os diversos sendeiros. Logo, haberán uns datos finais nos que vos presento como se fai esta valoración por cada, por cada tramo. O que temos claro o que temos claro é que hai elementos xa sobre os que actuar. Eh, donde si sí destaca en positivo e eh, nas cuestións eh, que teñen que ver ca do paisaxe, ca dificultade do trazado, ca accesibilidade, cos recursos naturais, aí colleitamos valores sempre por riba do 77% que chegan a superar incluso o 90%. Entón, este é un elemento clave, un elemento a potenciar. Donde sí hai certas queixas, pois é no estado de, de, de mantemento e conservación destes sendeiros, que tamén varían en función dos... dos... Eh, perdón en función dos distintos tramos. E logo xa, donde detectamos claros problemas, é na valoración dos servicios existentes nos sendeiros. Eh, a valoración pre, pedo, eh, positiva predomina únicamente no caso das áreas de descanso, en menor medida nas papelerías para o lixo, pero logo que oferta de restauración de máquinas, de vending, de servicios, de fontes, predominan as valoracións claramente negativas e nos están indicando que é unha das accións prioritarias a, a realizar. Non? E, en todo caso, e a pesar dos altos niveis de, de insatisfacción en estes eh, elementos relacionados cos servicios, o que si vemos é que a satisfacción xeral é moi alta. Un 92 como hoi, todos enquisados, declaranse bastante ou moi satisfeitos co tramo de rutas realizado. O cal é un recurso que atrae, é un recurso ben valorado, pero é un recurso que se pode mellorar. Non? Sobre todo se o queremos ter como un dos estandartes moi rápido, aquí podemos ver, e o tendes tamén no material que se vos entrega, un resumo ordenado de que é o que máis puntúan e o que menos, de onde chegan as queixas, e vedes eh, cara dereita uns índices. Iso é simplemente pasar esa valoración de moito, bastante pouco ou nada, a unha media de un ou catro. Canto máis preto de catro é que eh, todos ou casi todos nos din que é unha zona que está moi ben. Entón, a partir do 3,5 podemos dicir que estamos nunha zona de excelencia. Entre 3 e 3 cumplimos o ben chegamos ao ben, entón é unha zona objetivo que temos que consolidar manter aí. e se hai unha zona de alerta aquela que está entre o 3 e o 2,5 donde xa temos unhas porcentajes eh, demasiado elevadas de satisfacción e por tanto deberemos actuar en zona de perigro todos aqueles que baixan do 2,5 que teño máis críticas que valoracións positivas por último aquí temos un, un dato moi, moi interesante un cadro moi interesante con moitos datos que para cada un de vos ver como se valoran a súa zona os sendeiros nos distintos elementos. Vemos como a sinalización no conjunto da mostra presenta deficiencias, pero en algún dos tramos é mellor valorado, incluso al, alcanza eh, o nivel objetivo. Vemos como a baileza sempre destaca eh, o, a dificultad do trazado positivo. Vemos como, se si vamos por tramos, como hai zonas que están moito mellor valoradas, como pode ser a zona de Vila Nova de Ferbeira ou eh, eh, Salvaterra de Miño, que acada mellores puntuacións, e outros onde teñen máis traballo por facer. En todo caso, a satisfacción xera el cotramo é moi alta en todos. Entón, é un recurso a aproveitar, é un recurso sobre o que podemos traballar e potenciar. E, de feito, do, dende as navidades o fantasma das navidades pasadas que son un pouco dando estes tantos, Cristina aportará ahora ámbitos sobre os que traballar para as navidades futuras non? para como mellorar Me quedo a vosa disposición para calquer duda ou aclaración. Ben, gracias Arturo. Eh, unha preguntiña. O, as enquisas foron feitas para usuarios que iban camiñando e usuarios tamén en bicicleta? U, can, eh, usuarios camiñando e usuarios en bicicleta. Hai outra enquisa, outro dato que tendes aí, eh, que, que di que porcentaxe, creo que era en torno un 8 ou 9% de eh, enquisados en bicicleta. Ollo, tamén decimos Yo aclaramos informe que era moito máis difícil parar a xente que iba en bicicleta. Claro. O intentábamos, pero pero claro. máis complicado, non? Entón, eh que estimamos que seguramente a porcentaxe se xa algo máis elevada, non? Aparte se realizaron eh en do, en todos os puntos mostrais que hai eh hai indicados e incluso creo que coincidirá con unhas eh, xornadas, unhas eh rutas organizadas pola diputación e tamén foi entrevistada esa xente. Mhm. Uh -huh. Moi ben. Moito interesante. <laughs> Muy bien. Porque ti parache. <laughs> pues moitas gracias Arturo. Despois Arturo volverá a contarnos un pouco o traballo que fixo con respecto ás fichas de proxectos.